estou moi orgullosa destas nenas e destes nenos que son de moitos centros educativos, de moitos concellos da provincia de Pontevedra. Oxe, estamos aquí na Rúa de Príncipe en Vigo, cun proxecto que nos encanta porque persigue que as nenas e os nenos teñan unha mente emprendedora, aprendan a construir unha empresa, unha cooperativa e ademais que tamén aprendan que todo o que ten que ver coa creación de empresas está tamén moi vinculado co desenvolvemento da sociedade e unha parte dos recursos que gañan depois de elaborar os produtos os adican a unha ONG ou a calquer asociación que persigue construir unha sociedade mellor. Crear cosas, crear empresas, crear cooperativas es agruparnos para fabricar, para producir, para hacer y para vender. Y cuando se vende una cosa bien hecha, el que lo compra o la que lo compra lo disfruta. Y eso es lo que nos gusta hacer. Así que yo quiero desde aquí felicitar a todos los municipios que están, a todos los colegios. Sois los mejores colegios del mundo y sois las mejores y mejores chicas y chicos haciendo empresas y cooperativas del mundo. Construamos sociedades educando as nenas e os nenos en que sexan emprendedoras e emprendedores.